Ben, boas tardes a todas e a todos. Comenzamos este pleno ordinario. A verdade é que xa facía tempo que non facíamos un pleno así estando todos juntos, dá outra sensación de conforme de que estamos todos aí. Comenzamos co primeiro punto do orden do día, aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Si tenes algo a comentar por parte do Partido Popular. Por parte de Compromiso por Galicia? No, por esa parte nada, está todo correcto. Entón, queda aprobada. Pasamos ao punto número 2, da acción de contas dos decretos da alcaldía. Mira, perdón, había dúas actas, non? Sí. Sí, sí. Aprobas as dúas, comunicación. A la curiosidad. Si... Ben, pois o segundo punto da acción de contas dos decretos da alcaldía, estuvo a disposición. E pasamos ao terceiro punto, aprobación definitiva das bases reguladoras das axudas para complementar o PEL reactiva para empresas que, cumprindo os requisitos, non accederon ás axudas por esgotamento de fondos liña 1, axudas destinadas a impulsar a actividade económica e complementar as axudas xa otorgadas con anterioridade polo Concello da Baña no ano 2020. Ben, iso é unha aprobación inicial por pleno, sacouse información pública durante o plazo mínimo de 30 días e agora traes aquí de novo para volver a ratificar polo pleno. Si queredes comentar algo ao respecto. Eu comento que é de que o Marcelo eu ou eu temos así unha mala frase ou unha mala interpretación. Saliu a convocatoria no 9 de setembro. Saliu a liña 1 e a liña 2. Na liña 1 aparece 1 de marzo de 2020, 31 de diciembre de 2020. 10 días de presentación na liña 1. En la liña 2 aparece 1 de marzo de 2020 hasta a data da presentación. Pero temos que fijar se isto é a diferencia. Espero que cumpra o secretario, porque Agora aí. se non vais a publicar outra vez, vai ir máis. Na línea 2, di, o prazo de presentación de solicitudes será de 30 días hábiles a contar desde el día siguiente a publicación da convocatoria no 30 días. 30 días. A liña 2. Sí, E a liña 1, 10 días. menos tempos. Vale. Está ben, así quedamos en 30? Sí. Vale, que tipo as 30, poñemos hasta diciembre, largo e intensivo. No está ese tempo de modificación, no sé qué es. Claro, o do 10 é un tendo na liña 1, porque están presentadas, pois, están presentadas. Claro, que eso xa non teñen que argumentar nada, non se para dar un espacio de que podan presentar a documentación, porque moita xente vai ter que pedir a gestoría, ao mellor duplicados de facturas pedidos ás mesmas empresas onde fixeron compras, etc. Entón, se para darlle un plazo de acorde a... Vale, esa é a presentación. 10 días na liña 1, 30 días na liña 2. E o período de tal, fíjate, na liña 1 poñemos, ou poñese na publicación esa, do 1 de marzo ao 31 de diciembre de 2020. Que bueno, se foron os do PEL reactiva, xa pode valer. ¿De qué plazo me estás hablando? ¿De justificación? No, o período solucionable. Ah, de eso. Pues eso fue lo que te das. Pero o 1 de marzo, porque ainda non estaba declarado o estado de alarma, que vou falar outro día. Na línea 1 vai tal cual estaba o hotel. Vai decir de 2 de marzo. Porque en complementar esa... E na liña 2, que é o comentario que fixo no outro día, entendo que xa de marzo de 2021, ou así falouse, hasta a data da presentación das solicitudes, claro. Eu digo porque aí eso trae... Foi o subvencionable corresponde ao o 1 de marzo do 20 ata o último día do prazo de presentación de solicitudes. Porque en marzo do 20 non pode ser, porque non pode ser que as facturas do 2020. Pero pode ir coa factura do 2021. Pois deixase un plazo amplio de... Eu acórdome
Cando se falou aquí do período que se poñía, que fala, que eu entendí que se poñía desde 1 de marzo de 2020 a 1 deste ano. Pode cambiar. Bueno, eu poño aquí ilustración que é o que falaba o outro día. Claro, 2020 agora xa, esta xente xa ten entregadas as facturas, claro. Que se saiu no octubre de 2020 por ahora. Pero teñen a obligación de ter as facturas. Para justificar, Teñen a obligación de ter as facturas en empresas. claro. Senón é que non están pagando IVA, por exemplo. Pero me refiero, cal é a forma, o período mellor que se adapta para a certificación para os subvencionados? Se é do 1 de marzo de 2020 a 1, a línea 2, poñemos hasta a data da... Canto máis amplio, mellor, non? Non sei quais son, os que posan. Non, eu poño assim, Claro, eu entendo canto máis amplio, máis marxen teñen eles para presentar, en máis período. se pode o do 1 de marzo de 2020, Sí. entendo que o 1 de marzo de 2020 pusemos unha fecha que sea antes do estado declarado de alarma. Se era estado de alarma, creo que foi o que Pero eu digo por de día... No, sí. Eu poño que decir, si eso está ben, porque dá lugar de que os que van da línea 1 xa está presentado, Sí, que xa e os da ten- línea 2, pois, este ano foi casi desde xaneiro, febreiro, marzo, estuvo todo cerrado, eso, pero digo para que quede claro, porque conforme estaba aí, trae lugar a confusión. Penso que, non sei, non lle ves o maior inconveniente, non sei... Claro, que o poñero do... Si queres propoñer, tú estás a tempo de propoñer. Non, xa o que falaba eu outro día, non? Eu decía, se é desde agora ou, decir, deste ano, ou que é desde marzo do 2020. Pero entenderás que outro día na comisión pagabas Que poñía 1 de marzo, é que se proponía desde marzo do pagabas 2020. do anterior, porque fixemos anterior. Non despois. Non sei, que é máis ventajoso Para os ciudadanos? buscar o que sea máis ventajoso para os que presenten, punto. Sí, claro, canto máis tempo para presentar. Canto máis tempo, mellor vai ser para eles, entón mellor deixalo así, non? Eu non me poño encima tamén. Sí, pero bueno, é unha cuestión. eu entendo que canto máis margen lle demos para presentar posibles facturas, A ver, a línea máis está cerrada. máis fácil é Está cerrada. de que podan cubrir os toques, entonces, bueno, se vos parece tal e como está, pues quedaría así. Por parte do Congreso de Galicia? Sí, nos argumentei cando se aprobou a primeira vez que nos íamos a abster, tal como dixen no pleno de setembro, xa nos parecenos que estas axudas para paliar os efectos da crise, da pandemia, eran moi necesarias, pero xa en maio de 2020 entregamos unha batería de medidas que non foron tidas en conta polo goberno, nin a primeira. Esta medida en concreto, que se vai votar hoxe, parecenos positiva, pero totalmente insuficiente. Xa dixemos con anterioridade que eu creo que é máis personalmente, máis unha medida de cara a galería que non aposta por colaborar co tecido empresarial do Concello da Baña. Por lo tanto, nos íbamos a, como xa comentei no pleno de setembro, que reiterme na votación, desde o compromiso, pois íbamos a absternos na votación. Ben, pues portamos entón Por nosa parte xa está. A aclaración que eu dei encima da mesa. eu creo que é a parte máis ventajosa, collémola para Para que que tenga te da cosa, te sacar a de que estas ajudas xa te viña a apertar, porque, como decía ahora, que se pode vir outra sétima ola ou octava ola, porque ao final van fora de... Ben, procedemos entonces a votar. Votos a favor? Ben. Abstencións? Pasamos entón ao último punto do orden do día. Vamos a preguntas. Parte de Partido Popular. Sí. Bueno, eu quería, en primer lugar, antes do primer punto, xa o último primer punto, eu digo que levamos 2 plenos cero patatero, de contenido cero, luego se pregunta se é alguna corrección que hace que facer, se o Concello non ten alguna cousa, alguna iniciativa, algún proxecto importante onde podemos ir traballando a historia, isto me parece ben que é decide abandono total. Deberíamos ter algo aquí para non reunimos as preguntas. Iso eu creo que é fora de, como que allí, por pasar
pasar página e punto. Entonces, me parece a mí que era importante que tamén os plenos sirvan, aparte de facer a labor de oposición, que podemos facer os demais grupos, pero o equipo de goberno hai que presentar iniciativas e todo eso, porque senón isto, depois ao mellor ven un apuro aí de aquí a un tempo onde queremos facer todo xunto. Empezo coa primeira. Bueno, eu vou contestar eso brevemente. Se non hai cousas para traer a pleno, non as podemos inventar, evidentemente. A pleno trae esas cousas que hai que valorar, discutir e votar. Hai asuntos en pleno onde, bueno, pues, circunstancialmente en un mes non hai que tomar ninguna decisión de carácter plenario, entón non hai asuntos para traer ao pleno. Levamos 2 meses, así. 2 meses. Pero o único que habíamos era ratificar isto para poder darlle para diante. Se non temos máis contenido, pois, non hai, non o podemos inventar. Non, hai contenidos que se podían traer, non traer, pero contenidos todos os que se quedan. Parte de contenido é total, pero son 2 meses largos. Así que unha pregunta siguiente, porque a primeira foi xa un robo pregunta como queda de tal. A segunda é, a ver, no último pleno eu preguntei aquí que estaban rematadas as obras do plan de Mar da Gadea, que se tiñan que cumprir o exigido o que estaba por dieta, de Caconetas, Anchura, Zahorras, Subase, etc. Para min, sorprendimos ao día seguinte, que o pleno acabou ás 10 da noite, a 11 da noite, ao día seguinte, ás 9 da mañá, me chamo da empresa. A mí non me ten que chamar da empresa, por tanto. Pero, No. Cabe, sí. Se me explicar, Sí, despois... sí, continúa, perdón, continúa. Eso foi que alguén de vos, falo da alcaldía, ou falo do concejal de obras, que di, no, que iso do particular. Oye, eu puse de manifiesto se estaban rematadas as obras. A contestación por parte da alcaldía solamente faltaba acta de recepción. Cando non é así. Porque sabes que está unha parte ainda que vai, a outra parte vai para o ano que ven, que é bianual. Pero bueno, se están mal rematadas, eu que lle contestei, a mí non me tens que chamar nada. Eu digo que as obras, conforme están, non están para recibir. Pero invítoche a que vai a ver. Curioso é que depois enterme, preguntei aos compañeros, están traballando online, están traballando en Antón, están traballando no Campero, que es que logo as obras estaban mal feitas. Se están remodelando, se están acondicionando, se están facendo eso, están mal feitas. Que quero dicir con eso? Nos ponemos de manifiesto as obras que nós vemos baixo o noso prisma, de que non están correctamente executadas. Nada máis, pero sea a de A, a de B ou de P. Non me fiera ninguna perspectiva. Ni me ten que chamar a min, ni lle pode parecer nin ben nin mal. Nós ponemos no manifiesto o que perdemos que está mal executado. Foi a sorpresa, porque eso foi ás 9 da mañá, non foi ás 9 da noite, foi ás 9 da mañá. E que o pleno acabou ás 10 da noite. Por lo tanto, foi unha sorpresa total. Ben, que preguntas? Sí, sabes para que ese aparato cae viernes? Aparato non foi... É para gravar? Non. A 9 da mañá... Escoita. Non, escoítame ti, se sabes para que eso, é para gravar. Si é público, non sei por que non verse nadie. Non, porque non, el non me dixo, díxome, chamáronme do Concello. Quen chamou do Concello? Dixo é? El. Por lo tanto, non me estive agora poñendo a excusa do aparato, que o aparato non o viu de noite, nin estuvo desperto toda a noite. Eso, pena... Dixo é? El. Nombrou? El nombrou, chamáronme do Concello. Quen lle chamou do Concello? A administrativa? Pena, somos os maiorcinos, que é igual, é decir, que está ben que o digas. E dixete, ou lle dixo a quen, que nós non temos nada de contra a empresa, a nada. Nós solamente preguntamos se estaban executadas conforme estaba o proxecto. Creo que está aí para recoller esta nada, non hai outra cousa. O Antonio contestou que estaba solamente falta de procedidade da recepción. Que non é así, pero bueno. É curioso que depois, entonces, agora, estuvo traballando nos camiños, remodelando ou acondicionando. Que logo algo faltaba. Eu solamente lle dixo, vai ver conforme está, nada máis. Que tiene que ver? E ten que volver. Pero ten que ver, é que pasa máis, claro. Pois entonces, é o que digo eu. Ora, o aparato non o pones a escuta do aparato, Pode ver o aparato, pero ás 9 da mañá non lle dou tempo ver o aparato. Non lle dou tempo. Ao menos está colgado, está colgada xa desde que hora. Porque claro, ahora hai que poñer en consideración a ver a que hora colgou o pleno. Bueno, eu contesto pola miña parte antes, despois da contestación que dou o concejal de obras.
si o chamaron, eu non chamei a nadie para que chamara absolutamente a nadie. Non é cousa miña, nin entro nese chamaralle que non chame e diría eu quen yo diría. En canto ao que dixen eu, dixen que faltaba a recepción e que non estaban terminadas as obras. Entón, se non estaba a recepción, as obras non están rematadas. Ainda que estuveran rematadas, vostedes saben que teñen un mantenimento por un tempo. Entón, quero dicir, o que dixen é que a obra, vostede preguntou, dixen, falta a recepción, a obra non está terminada. E insisto no mesmo, ainda que este a recepción feita xa, a obra ten unha garantía, non? Entón, se en algún momento hai algo que varía do que estaba no proxecto, evidentemente, terá que varar. E se as cunetas non están ben abertas, ben a chuvia e leva, sabemos que ten unha garantía mínima e ten que volver a poñelo como repoñer. Entón, nada, simplemente contestar eso. En canto a chamada, non teño nin idea, eu non mandei chamar a nadie, nin me preocupo de dicirle a nadie o que di aquí. Os plenos grábanse, o veciño que queda, a persona que quede veos, e non entro en máis polémicas que eso. E no de que estaba rematado, se lle contestei nese momento. Falta a recepción, por lo tanto non está rematado. Posamos de manifiesto solamente. Se aquilo estaba rematado, non sei se está certificado, non está certificado unha parte, porque é a anualidade, unha anualidade, ou todavía, porque depois ainda hai a garantía dos 5 anos que ten que estar mantenido. Pero eu dixen que se aquilo estaba, se consideraban que estaba, que foron ver, fixo unha indicación que foron ver. Vale. A sorpresa miña, que ás 9 da mañá que me chame... Andrés, eu aí non entro. Claro. A mí outro día chamaron medio 112 ás 4 da mañá. Bueno, pero é o 112. Claro. Pero é a tua responsabilidade. Non, pero aí é distinto. Exactamente. Aí é a tua Eu non podo decir que o chama vostede ou que non entro nesa... Pero se referiu que alguén filtrou, chivou, como quero chamar a palabra, de que, mira, oye, onte... Bueno, está ben. Oye, que non me son rojo de nada, digo o que hai. Como se está ben, non está mal. Está claro. Punto. Agora, está ben un aparato, pero entonces vou dicir que este toda a noite é pendiente, porque desde que o colega Juan hasta que o lea despois a siguiente persona, pues está... Bueno, a segunda pregunta é unha pregunta de robo ou unha pregunta... A ver, a pregunta foi formulada polo Grupo Compromiso por Galicia sobre a estadística dos números de alumnos e alumnas que están na escola de música. Todos unha relación que además foi por escrito, onde aí aparece... A ver, sumando todos os números aparecen 49. Mayoritariamente é o grupo de piano. Piano, solfexo, sí. O piano, é o que quero aclarar, porque a veces, na lugar que ali sumamos o que vai co piano, tamén vai a solfeo. Non todos, Mayoritariamente. Non todos. Eu explico, despois vos Sí. dadeslle a voz. O que vai a piano, o 95% van a solfeo. É a cante. Entonces, desase, bueno, sempre foi así, non sei ora aquí, se aquí ora é outra disciplina é unha cousa, é o número de alumnos. Pero despois, preguntado, a fecha da hora, é dicir, de que suma 49, a fecha da hora, é dicir, o piano, a velocidade, tal, os que van a piano, que non van a solfeo, a canto, por lo tanto, estamos na mitad, que realmente que é o que hai, 25 e 27. Está para comprobar. A ver, non podo falar? Sí, pode. A ver, É un rogo, mas ben, non é... Non, pero que non é como... É dicir, a mí parece moi ben o que pasaba cando vostede gobernaba, pero a situación é agora non é esa. Canto foi unha modalidade que se metiu o ano pasado, que non estaba, ou polo menos cando nos chegamos á alcaldía, a modalidade de canto non estaba. Entón, non me pode dicir que van todos a piano, a solfexo e a canto, o mesmo rapaz a todo, porque hai algún caso que sí e algún caso que non. Como piano, non todos van co mesmo profesor, cada un vai con outro profesor. Entonces, eu podo, se a pregunta que me quere facer é que quere que eu lle pase por escrito, eu paso lle, cada alumno que vai, eu paso lle. Non teño ningún problema. A mí preguntóseme alumnos e demás, e fíxeno de feito, se non me equivoco, debo de telo por aquí, efectivamente, fixe unha relación por especialidades. Queren que lle detalle? Eu detallo. A mí preguntou o Compromiso por Galicia, pero non teño ningún problema. Pero o que non pode virme a dicir é que usted sabe que todos os que van ao piano necesariamente van todos ao solfexo e necesariamente van todos a canto. Pois en todos cantos non me dá porque as cifras non me cadran con piano e con solfexo. Entonces, eu podo yo... A de solfeo con piano, verdad que casan?
solfexo e piano cadran, pero xa lle digo que non, os 12 de piano non van a 12 de solfexo. Eu- Xa lle garantizo. A pregunta que Garantizo fixen, yo e además. poden comprobar, me dixeron que sí que iban por aí os tiros. E con eso digo todo, non é tampouco... Claro, dixeron non que, é... claro, o que pasa é que lle dixeron que iban por aí os tiros. Entón, aquí non comprobamos as versións. É dicir, necesariamente o que din por aí os tiros ten que ser Eu non sei necesariamente se o van correcto, todos. Andrés. Entonces, xa che digo, quere vostede a relación? No. Non lle podo dar os nombres dos menores, No, evidentemente, pero no, paso que ya. non, que Pero te- que non os tiros van por aí, entonces todo o que se di de fora ten que ser necesariamente todo o que dicimos os de dentro é mentira. Xa lle digo, non coinciden e non é así. Digo. Non todos os críos que van a piano necesariamente van ao solfexo. Non é así. Que a maioría sí, pero non é así. E hai nenos que van a percusión e tamén van a solfexo. E non todos os que van a canto necesariamente van a solfexo. Que quer que eu con eso? E con eso é un robo que non é da estadística, é da estadística podemos decir. Así que, inda que no número da estadística pode haber aí, no total da especialidade, que hai 49, realmente non son 49, digo que da fecha da actualidade, que o Tenéis o número de alumnos. número de alumnos ou alumnas hai 25 ou 26. Non? Eu comprobarei o número de alumnos exacto. É o que digo eu. O que digo eu é contrastar. Si, é o que lle din por aí. Non, o que me din por aí non serán os que van ali, porque eu non van nin aumenta nin perdón, non terán que facer aquí a solicitude. Eu digo eu que é o que me contrastaron de que estaban asistindo á escola ahora mesmo Pero cada persoa que ven aquí fai a súa solicitude e non se lle informa de canta xente vai á escola de música. A ver, a escola de Non música... é o que me está dicindo vostede, que ven aquí fan a solicitude e non se lle di, Mónica, vostede número tanto. A ver se me entendes. Si No, o 49 da especialidade quer decir que hai 49, é Son ficticio. especialidades, son É ficticio. 49 Vale, personas, pero onde refiero? A escola de 49 música... especialidades. En este momento estamos impartindo 49 horas destas especialidades. Punto. É dicir, xa está. Non é así, pero... non é así. Como isto non quero cualquiera polémica, eu digo que na actualidade da asistencia son un número que me presentaron é 25, 26, como xa o que quero. Non quero decir máis, nin crear polémica con eso. Ojalá houbera 50, 60 Sí, ou sí. 80. Por suposto. A pregunta número 3. Vamos a ver, desde o Concello pediuse algún incremento últimamente de aumento de horas do sábado? ¿Te constancia? No, non teño constancia. Non. No. A ver, isto ven un pouco a que aquí de área de servicios sociais insistimos moitas veces de emplear as horas que repartían, que había que solicitar, que adjudicadas. Ahora vense a formalizar un convenio que a través da FECAN, que foi a Consello de Política Social, donde, como efecto retroactivo, incorporase e aumentase o precio das horas. E agora, antes do final de ano, vai haber un pago extraordinario desa corrección das horas, Sí, tanto sí, no 2021 como no Un 2022. euro pico, sí, por cada hora. Vale. Quer dizer que esas horas que xa non se pidió cando pediu a pandemia, que aí quedaron aí bueno, que as palabras que dixo ahorita, que explicou moi ben, estaba moi ben detallado, e que se poderon estar aí, é dicir, salen beneficiados os concellos. Entonces, hai que darse conta que cando dá un servicio a política social, non solamente vai ser o tema das obras, vai poñer tamén o tema dos que van a valorar. Están por aí xa desde o día 10, o día 13, xa hai moito máis valoradores, que chama así a palabra, os que valoran, os que fan o PIA, para agilizar non estar en lista de espera, como últimamente estaba vendo Por tanto, só pedimos e queremos que se teña en conta este servicio, que é un servicio importante que se dá aos nosos vecinos e aos nosos veciñas, e que non estemos sempre pois despois piando, porque ao final dan horas, pagan tamén, porque ademais hai unha cousa, cando se creou a lei de dependencia no 2006, acordados que era 50 comunidades autónomas e 50 gobernos. O goberno casi está aportando ahora mesmo, se o 70% está dando junta. É certo que os concellos poñen tamén algo, pero o goberno central, pero se creou esa lei de dependencia e quedou. A verdade, por tanto, digo con isto que é importante a aportación do piso de vida no seu momento, a aportación que se debe facer e que se debe seguir estando para que ningún vecino, ninguna veciña este en lista de espera este disfrutando dese servicio que ahora mesmo, pois, incrementa.
Creo en corta, pero de todos modos non hai ningún informe de servicios sociais, de Non sei necesidade. se hai necesidade, se non hai necesidade. Lista de Isto espera hai, ten- lista de espera hai. A ver, isto ten que ser coordinado desde servicios sociais, non se trata de, evidentemente, Que quero vai a decir, detección a servicios sociais. exactamente, servicios sociales, en este caso a traballadora social é a que leva este tema e a que si detectara a necesidade de máis horas, evidentemente solicitarían. Non entendo a que ven isto, si é certo que saliu agora o tema de que van a pagar con carácter retroactivo as horas que se fixeron, pero evidentemente non porque ahora sala eso é justificable decir, pois hubiéramos feito máis horas, porque había que pagarlas igual, o sea, non... Isto ven ao punto de que cando daban as horas aquelas, e se poderon justificar tranquilamente, porque a aportación que fixo David explicou moi Bueno, ben. eso creo que xa se explicou. Aportouse, tuvieron a idea, non se fixo. Depois deron máis reparto de horas, non se pediu. E lle dixeste, tipo, a dar tanto pico, non sei cantas horas e tal, pero aquí todo o que dan parece que é pouco. Eso Que explicou. todo é importante, todo é importante, por non Correcto. preocupar que é importante. Todo importante. Todo iso redonda en beneficio da nosa xente. Correcto. E evita de que este en lista de espera, de que se este retrasando en facer as valoracións, en facendo os PIAs, e ao mesmo tempo de atender a xente. Ben, Que ao mesmo tempo non solamente isto enriquece o da parte económica, sino que tamén para un emprego base para sacar o da prestación, para sacar a licitación dun servicio importante e non andar sempre, moitas veces, pois sempre estamos os concellos piando dunha cousa ou outra. Iso é o que se requiere do convenio que se firmou que pegar, que representa todos os concellos. estamos de acordo. Porque moitos concellos están na situación que está o Concello da Baña, Estamos de acuerdo con esa Claro, rectificación, pues, ese entonces- cesamento de pago. Pero entonces- si isto é o mismo, o tema das horas COVID que explicouse aquí por activa e por pasiva, que se as debe cousas eran unha cousa necesarias. e as outras petición de aumento son outras, Antonio. Estou dicindo que si o Servicios Sociales a Traballadora Social detecta a necesidade de solicitar máis horas, evidentemente que se va a solicitar máis horas. Eso sí que ve desde a situación no se detecta, é donde se agiliza todo o trámite da historia, ¿verdad? Así, racionalmente, o que é dun lado a outro como o correspondente anteriormente, cando poñían disculpas por 1.400 e non había maneira de justificar as obras. Aclarado. Bueno, e agora hai aquí unha pregunta porque eu vi nos decretos é unha sorpresa, pero bueno, non sei, que quería unha aclaración. A que se debe o decreto de inicio da resolución do contrato da obra do trámite da audiencia ao contratista adjudicatario da obra de abastecemento de agua potable da Cala? Ben, esa é unha cuestión técnica casi mellor que a contesta o secretario. Ben, esa obra realizouse na súa totalidade en base ao proxecto. É dicir, o que está previsto no proxecto está realizado. Sin embargo, a dirección de obra non tuvo en consideración a tramitación dun modificado no seu momento, é dicir, previo á realización de obras complementarias. Debido ás características desas obras complementarias e a previsión legal que está na lei de contratos, a única solución mínimamente viable e con respeito xurídico mínimo era esta que se tomou. Esta decisión foi, como é unha obra subvencionada pola Diputación, consultada coa Diputación, tanto no servicio de plans como no servicio de contratación. Están de acordo coa solución que se tomou nesta casa e non ten máis. A ver, É dicir, ao final, o contratista realizou a obra, vai presentar as certificacións de obra en base ao proxecto e vai haber unha factura maiores en base a esas obras complementarias. ese é onde quería eu... A ver, é certo que... Non vai haber acta de recepción, Non, porque no canto da transacción vai haber A ver, eu o penso acordo que de resolución. destas cosas xa hubo outras similares, en iguales circunstancias, ou anteriores, incluso, como alguna xente que dá un curso de acreedores. É certo que se pudo facer un modificado anteriormente, pudo se facer, por culpa de que non estaba adaptado por esa. Aí creo que ven un pouco pola instalación donde están os motores de todo isto. Exacto. Mais ben non por aí. Certamente, ou se pudo facer un modificado, que non se fez, ou tamén agora se podía facer unha cousa. Liquidación. Non damos non damos Non, pero liquidación do ejecutado. E o outro, depois facer un trámite a parte, como se fixo
Aquí xa se fixo, sí, non é unha obra. É que, efectivamente, eso Que debería... podíase facer a liquidación do ejecutado e a outra parte... É que ese era o camiño, pero como non se comunicou no seu momento por parte do Concello, o que prevé a lei de contratos é nos casos nos que non se poda realizar un modificado non previsto, como este caso, porque se dan as circunstancias, están ali marcadas, a lei de contratos prevé rescindimos contrato e paralelamente iniciamos unha nova contratación polo que hai que facer a E aí vai a liquidación, non se xa determina se lo bien que a empresa dá o seu beneplácito. Esa é a línea que pasa, como xa está a obra realizada, porque, repito, a dirección de obra non fixeron o seu traballo, pois... Non, o normal é facer o modificado. enriquecimiento injusto, vai. Iniciar. Se non é un enriquecimiento... Sí, sí. Entonces, me parece a min Que, que... bueno, consultado na Diputación e todo eso, Sí, a pero- que se deu foi esa, era máis viable. José Antonio, temos dito aquí que a veces non queremos facer e o trámite un día dun modificado é sinxelo. Sí, E iso pode facer eso, pode facer en 13, pode facer... pero neste caso, Xa, en 13, por exemplo, vais ao meu punto de vista, pero é unha cuestión moi personal, é unha opinión moi personal. Está certo que se fixo ali un ramal, ali, aquilo mellor é insignificante. Bueno, pues había que ter modificado, facíase. O mesmo que se fixo no Antón, cambio, non se fixo aquí na Baña, non se fixo en Cornell, non se fixo tal, e isto trae depois o que di o secretario. Trae de que aumento de obra, non, faz un modificado, e se non hai que fazer unha liquidación do ejecutado e o resto vai a... buscouse esta solución e de eso. Esta solución fíxose moitas veces aquí. Aquí, por exemplo, pasou unha vez con unha empresa que colliu a obra, empezou a facer a obra, e na mitad da obra, non foi na mitad da obra, bueno, no intervalo da obra, concurso de acreedores. Fixo a liquidación do ejecutado, o trámite da audiencia, a empresa presenta o seu papeleo para poder ejecutar o tal. Pasou no Concello directamente, pasou que a Xunta cando foi o tema da depuradora de Cornella cando foi a construcción do novo. Tanto, é dicir, facendo eso, evítase de agora estar con este trámite administrativo que en Gorrosa está aí todo paralizado. Bueno, a seguinte pregunta que teño aquí é, bueno, xa facía creo que 2 ou 3 plenos que non, porque estábamos en período estival, me parece que non era o adecuado, pero decir, recordar o tema, xa empezamos Madeireiros a facer das uvas. Xa empezan. Entonces, por favor, vamos a empezar tamén, agora que empezan as chuvias, os oñados, e o inverno, de que estar encima deles, porque senón acaban de estragar xa todo o que está mal. Bueno, claro, me refiero agora porque agora se empezan a deixar en todos lados. Todos lados. Entonces, bueno, eso máis ben é un roubo. É un roubo vai continuo porque agora estamos en outubro xa novembro. Veñen as chuvias, a toñal, veñen as chuvias, o poñal son invernal. Porque como empieza a chover fuerte, o peso das maquinarias, pois... Sí, trataremos de seguir controlando ese tema para intentar eso, que se respete na medida do posible os camiños. Outra pregunta é, en preso atrás que xa falei de que se debería priorizar e cuidar e manter os elementos do mobiliario urbano, é dicir, dar un tratamento, porque está olvidado, que non estuveron un desuso, e moitos deles pois, teñen algunha descripción. Tamén é un roubo de que se cuide pois, todo este mobiliario que moitas veces está, pois, cerca dos locales sociales, ou na área recreativa, ou en outros sitios. Por lo tanto, sí, bueno, aí comentar que, bueno, que a Brigada de Mantenimiento está tratando de, cando se ven desperfectos, e intentar ir solucionando esos pequenos problemas e, sobre todo, unha labor de mantenimiento para que non se deteriore a maiores. Outra pregunta que xa é o pasado 16, como motivo do evento que se realizou en Cores, eu ben porque eu salí un poquinho, bueno, salí un pouco antes porque teña presión toda a tarde, pero ao salir do acto fun hacia a volta hacia o Lameiro. Como chovía, estaban as cunetas como atascadas, porque estaba agua brincada por riba. Entonces, ten en conta ahora que cando empezan as chuvias, e ali pois, xa é estreito de limpiar, que por un día os arrastres que te produciu agora de follas e todo isto, pois a agua iba por encima das casas. Entón, son mesmo que antes, é labores de mantenimento que debemos ter en conta, porque ali é moi estreitinho e é peligroso. Pode estar rimar xa cae na cuneta. Sí,
xa se deu un pequeno plan de mantenimento de cunetas de puntos críticos, pasarellese tamén a brigada. Falando do bom mantenimento, vemos novamente porque dixeron agora dúas cousas. Unha, os tramos vellos da carretera velha, que é a C444, aí enfrente onde está o silo, quitados para o outro lado. Aquí lo vemos terpolero. Cristales, ali deben de facer lavadoras ou non sei que é, deixando aí os restos, pero é un pouco de mantenimento é un tramo pequeniño, que son menos de 50 metros, pero está ali para ver que e ora cando vin por aí a propósito está elítica, sanitario, Fai ainda 15 días fui a brigada a retirar ali uns enseres que había ali tirados e tal, é un problema, sabemos que é constante, entonces, bueno, estamos... Bueno, falo de aí, depois ainda hai moito tamén da Rubinón moito de Satún, pero bueno, Rubinón ora non vi nada, pero... Pero non podes. Pero non podes. Tiro non para outro lado. E aproveito tamén para que o que me decía Rosa, que lle dixeron, a limpieza do camiño está na rotonda do Feirán, que ven que fan a caminhata agora, que fan a ruta de pasear, non dixera da dereita ou da esquerda, non, Rosa. É que eu non conozco. Claro, O meu señor, é o tramo o Pata Negreira con a Baña, ele fan esa ruta, e hai un tramo que pertenece ao Concello da Baña, que así lo van dun lado ou outro. É un camiño de Saorra. Pero non sei, na hora que vai, non sei. Era da esquerda que vai para a Sertina. Debe ser aquel. Non sei mesmo, non estou. Vindo de Negreira a dereita. Vindo de A que vai pola parte Se vai dar unha valla, non sabes que hai unha valla Sí, depois que o camiño vai por para abaixo. baixo, a que vai dar a Pedramama, non? Sí. E despois que é que vai por abaixo paralela Sí, sí. a... Si que se pone así un pedazo por Sí. arriba. Pero que é o camiño ese, o... Sí, Yo que sei que é eso, Debe de ser. A ver, ese tramo é noso. A xente agora anda moito, é o que ten ese pedazo de limpar, será que depois non poden salir arriba, non? Hai outro aquí no Reilán, que está arriba das casas, un casón moreno, hai outro que se mete así para Sí. atrás. Bueno, ali onde está o tamén, a máis do Moreno. No, pero A mí dixeron na redonda do Ceilán, cando veñen de Negreira, depois ali teñen que dar volta, porque Sí, non ten... eso. Pero eu creo, interpreto eu, ves de Negreira e a xente no paso de peatóns que había marcado antes, non é aí que se mete por un carreiriño na mesma rotonda. Non, un pouco máis adiante. Un pouco máis adiante. Non metes a por baixo. Es que é un camiño de Saorra, como os que hai por Vale, Negreira, sí, sí. Pasamos de- Frente á primeira casa. Pasamos de aviso a brigada. Ben. Bueno, tiña aquí tamén que é outro robo que é agora no tempo este que é o propicio en moitos concellos, que é Mora Boqueixón, Vedra, Trapo, que xo quitaron o que eu comentei un pelos atrás. Por exemplo, estiveron reunións constantes co Instituto de Consumo e de Competencia para o tema da factura da luz, da factura da luz, ou sobre todo un problema que é moi importante que agora en todas as empresas a final de ano, que si cambia para aquí, que se paga para 100 euros, é dicir, darlle unha noción, porque senón a xente, hoxe en día, o mesmo que dicen de Sogama, que agora é un momento para colectivos, asociacións no colexo tamén é unha labor importante que o mellor traer unha charla no colexo de Sogama, o tema da factura que está tan candente, pois tamén é importante. Eu sei que están moitos concellos, pois, o outro día, por exemplo, vimos de Boqueixón, vimos de Vedra, vimos de Trapo. Sí, nós temos de feito mañá tamén o tema de banca, Sí. de banca electrónica e todo eso aí nas escolas de música. Xa falamos o tema tamén co colexio, e o da factura de luz o temos tamén. Ben, acabo, a última xa, máis que nada aquí, é un agradecemento ao compañero David, ainda que eu dixen personalmente, porque de que non sei nada vai facer a partir de mañá, pois é un agradecemento do noso grupo en concreto, por todo este tempo que aportaches ideas boas, enriquecedoras, ainda que a veces non se fixeron puñetero caso, pero na materia, sí, é verdade, porque se un sabe da materia e ainda non fan caso, pois é como que vai ao médico e lle di que ten isto non lle fai caso, pois as consecuencias depois son as. Entón, por aquí, pois, desear toda a sorte do mundo, no tramo personal, no profesional, neste tempo que estamos, pois moi grata a toda a presencia, enriquecedora, e desde aquí, pois, que desexamos todo
toda a sorte que mereces, que realmente foi en día que coincidiu mismo na pandemia, tamén foi un pouco as circunstancias, pero por moi foi enriquecedor. Moitas gracias. Ben, como para concluir sobre Galicia. Antes de nada vou facer tamén alusión a... Bueno, antes de nada que moi contento de volver a estar aquí outra vez xuntos, que nos podamos ver, que a mí gusta mirar a xente a cara, que prefiro mirar aquí que non a través dun plasma ou dun ordenador ou dunha pantalla do móvil. Como sempre fago, vou facer primeiro alusión ás cousas que se dixeron aquí. Eu tamén tiña pensado dicir que outro pleno máis sin contido, é dicir, bueno, ratificar un punto e aprobar unha acta. É dicir, nin un só proxecto a tratar, nada que valorar. O señor alcalde dixo, se non hai contenido non o podemos inventar. Bueno, eu creo que é certo que non se pode inventar, pero hai que traballar para que os plenos do Concello teñan contido, proxectos, iniciativas, campañas, propostas, e que a oposición, aparte de facer unha labor de fiscalización, podamos tamén valorar esas propostas, eso que se trae. É dicir, eu nun goberno minoría que os plenos son simplemente para aprobar unha acta ou se para ratificar un acordo, bueno, creo que en pleno nun goberno minoría esperaba máis actividade, pero sabes que non, porque isto creo que é a cuarta ou quinta vez que o leo dicindo desde que comezou a legislatura. Tamén quería falar, facer alusión ao que se dixo a pregunta do Partido Popular, que fixo aquí unha pregunta e o día seguinte por mañana xa lle chamaron. Eu aquí isto xa critiquei moitas veces, creo que hai outra forma de facer política. Todos sabemos o que hai, é certo que é público, como dixo o Pena, grábanse, na Universidade de Vigo tamén non gravábamos nós, pero creo que hai outra forma de facer política. É dicir, eu porque digo aquí algo, non vou en contra de ninguna empresa, ni ningún traballador, ni ninguén, simplemente fan o meu traballo. Que se, desde un grupo de goberno, que se intente, porque así o afirmo, así o sei que está pasando, que nos chamen a nós para pedir explicacións, creo que non é un problema. É certo que vostedes non son responsables da chamada que faga, neste caso, o responsable dunha constructora, dunha empresa. Pero, bueno, como dicen, non vou enredar máis, hai outras formas de actuar e outras formas de traballar. Creo que o labor da oposición, e vostedes non o crean, porque voltaron moito tempo na oposición, e non o crean, é moi importante. Ben, dito isto, comezo antes de nada, a facer referencia ás preguntas e ás respostas que me dan do anterior pleno. Respecto á Escola de Música, fixe alusión ao Partido Popular, eu tamén quería facer alusión á resposta que me dan. Dime que a día 20 de outubro de 2021 hai unha serie de alumnados, 12 de piano, de percusión 5, 4 de canto, un de vento mental, etc. Non dan o número total de alumnos e alumnas na Escola de Música. Eu supoño que haberá alumnos ou alumnas que están en varias especialidades. Entendo que tamén, como dixo o portavoz do Partido Popular, a maioría dos nenos e nenas que van a unha especialidade destas de un instrumento tamén van a solfexo. Entendo que a maioría, non sei se todos. E tamén moitos deles, entendo, se me comentan, que tamén van a canto. Bueno, chamase canto actividade, pero eu creo que é outra cousa. É dicir, canto, clases de canto, son para modular a voz e para utilizar a voz como instrumento. Eu creo que o que fan aí é outra cousa. Cantan, fan cancións, sí, pero non é, creo, se non que me corrixen, que non é unha actividade propiamente dita de canto, de utilizar a voz como instrumento. Entón, a mí gustaríame saber o número total de participantes e os seus nomes. Eu xa critiquei ou fixen alusión á Escola de Música varias veces. Hai cousas que non entendo, a Escola de Música que non entendo de agora. É certo que, como dixo a señora Marco González, que contanos de fora, contamos de dentro, pero eu os coitos de fora e de dentro ainda hai cousas que non me calan, que non as entendo. Non as entendo. Porque eu creo que a idea de todos e de todas é que isto funcione, que haxa canto máis xente mellor, e que veñan os mellores profesionales, e que os nenos e nenas estén o máis contentos posibles. Bueno, entón, eu o que quero saber é, se me pode pasar, non os nomes, senón me pasa as iniciais, para saber o número total de alumnos, porque vexo, hai 8 mestres para este alumnado, non? 8 mestres para, bueno, non sei os alumnos que serán, pero andarán sobre 20. Ou menos. Entón, bueno, quería saber a lista das iniciais de todos os nenos e nenas para ter unha opinión máis argumentada e saber
se estou no certo do que eu penso da Escola da Música ou estou equivocado. Entón, poden pasar esa lista sin problema ningún, verdade? Ben, respecto ás escolas deportivas, dime que tamén que hai un total de 60 participantes. Entendo que entre persoas adultas e nenos, non é así, non? Sí. Nenos e nenas. Sacando as actividades de pilates de expresión corporal de adultos, que son 18, tamén supoño, entendo, que serán adultos ou adultas que van a pilates e máis a expresión corporal de adultos, que habrá algún que repita. Tamén creo que xadrez tamén é unha actividade que se fai ou hai mestre presencial, porque ese ofertábase de forma... Online, pero ahora vai vir algún día en presencial. Vale, Sí. entón, se son 16 persoas que están apuntadas a xadrez e se fai online, eu creo que o número total de participantes que non son 60, senón que baixará. O sea, será un número máis reducido. Por lo tanto, tamén me gustaría ter unha listaxe de todos os adultos e adultas, nenos e nenas, que participan nestas actividades, para igual que fixen a Escola de Música, pois ter unha opinión argumentada de como funciona. Dime que para o servicio de madrugadores hai 6 alumnos ou alumnas anotados, que me parece ben. Non sei se asistirán todos de forma diaria ou días soltos, podemos aclarar? Non asisten todos os días, non sei. Vale. Bueno, pues quería saber tamén cantos asisten de forma diaria, se igual os mesmos 2 nenos que había antes, ou nenas. Non me din cal é o gasto que terá este servicio este curso. Eu entendía polo que teño escoitado que se iba a reducir, pero non teño nin idea do gasto, non sei canto é, non se me contesta. Bueno, se me contesta, non o preguntei no anterior pleno, porque non me responden cal é a empresa encargada de ofrecer os servicios, que me dan un número aí de TEDx, E está todo o que pero estás preguntando. non me poden dicir logo cal é a empresa que contrataron. Repito, está todo a súa disposición ese expediente, a disposición de calquera, onde está toda a información que... Pero que eu podo consultar este expediente directamente na web ou non está colgado? No, ten que vir aquí necesariamente, Aquí, bueno, ou se lle pasa. No, a ver, digo porque me parece, a ver, non pasaba nada por dicir, mira, pois foi esta empresa. Pero está perfectamente, temos un expediente, É que non sei, foi todo o proceso. é dicir, non sei cal é a empresa. Pero claro, pero... Eu, a ver, entendía que como aquí eu, desde Compromiso, falamos, e creo que o Partido Popular tamén, falamos multitud de veces que era un gasto excesivo para que asistan 1 ou 2 nenos, incluso menos, porque este ano días que non houve nada. Igual o anterior, bueno. Entendía que se estaba dando unha volta buscando algo máis económico, máis racional, máis normal, e creo que se tirou pola mesma vía, que non, por lo que entendo, ou reducirse o gasto. Vais a facer un sistema diferente, é dicir, esta empresa vai a estar solo o primeiro trimestre, despois vai a ser unha persona do Concello quen vai a facer o servicio de madrugadores. Vale, e logo porque non se empeza a desar con este servicio? Porque está de baixa, temos unha persona que non está. Entón, mentre que posto ten logo? non se cubra esa baixa, non se vai a poder facer. E que posto? Non me digo o nome da persona, pero que posto... É dicir, que posto cubre no Concello para saber... É a educadora familiar. A ver, entonces a mí descoloca un pouco, porque eu recordo que mandaron vostedes un informe dicindo que facía falta máis persoal para servicios sociais. E unha delas, non sei se, creo que era a educadora familiar. Se ahora lle ponen un cometido diferente ao que del, entón, a ver, de que me vale a mí un informe de servicios sociais dicindo que necesita máis persoal se ainda lle quitan un para os servicios madrugadores, que non ten nenos e nenos, porque se ahora 20 nenos eu estaría encantado, pero que non os hai. O personal que se decía e que se intentaba poñer era outro traballador social. Sí, pero que se tratou. Non se dixo que había que aumentar outra persona de outra característica. Por suposto. Era concreto, unha persona concreta. Por suposto, entendín entendín perfectamente o que me dixeron. Hai cousas que o traballador social solamente fai ele, evidentemente, que a outra persona que iría para este puesto no momento en que poida, non pode facer as funcións da traballadora social. E aquí o que se solicitaba era exclusivamente un traballador social. Eu non me meto na solicitud do traballador social. Métome na que houve un informe... Espera, deixeme acabar. Había un informe dicindo que os servicios sociais estaban saturados, que había moitísimo traballo. Unha delas, das persoas que fixo un informe, creo recordar que foi educadora familiar.
Se agora tanto traballo ten a educadora familiar, tanto traballo ten os servicios sociais, tanto traballo ten a administrativa que está cada vez servicios sociais, e ainda vostedes quitan un traballador para facer para cuidar a nenos, que pode facer, é dicir, que xa non hai nenos para cubrir para ese servicio, pero quitan unhas horas e ainda máis, pois entón non estamos tan saturados. É o que veio a dicir. É dicir, me parece completamente ilóxico. É unha moi mala xestión sacar poñer a unha educadora familiar que fai tanta falta a cuidar no colexio. Personalmente. Aquí o que se dixo que facía falta era un traballador social. Que xa entendín, Pues pero non ten vostede... non cambia as palabras a donde vostede as quere levar. O sea, non hai máis trasfondo. Pero que non estou cambiando nada. Estou dicindo que hai un informe. Un traballador social, e de feito había eses informes, de acordo? Que vostedes non apoyaron esa iniciativa, e nese momento de sobrecarga polo tema do COVID e toda a situación que estábamos tendo no Concello, non se pudo... Sabes o que sobrecarga hai? Que collen a educadora familiar e apoian a cuidar dos nenos. Estou che dicindo... Cando é un servicio que non é totalmente polas estadísticas que temos no Colexio da Valla, no Concello, polo que sabemos, que os cartos que se pagou por neno, é dicir, que é un servicio que non fai falta. E ainda por encima quitamos a educadora familiar e apoiamos a cuidar nenos. Bueno, eu, de verdade... Ese é o servicio que ti sempre insistes en que non fai falta. Eu xa non... Non. Hai seis nenos que foron a eses días, entonces facía falta. Está claro que non é un servicio que se poda decir pois van ir 15 nenos, van ir 20 nenos. É un servicio que é puntual en moitos dos casos, para que as familias podan, por conciliación, poder deixar os nenos antes. Non é unha previsión, estou falando eu, non é unha previsión de decir pois vai haber 10 nenos, vai haber 6. É unha cousa que surge. Os 140 e pico nenos que hai no colexio teñen e poden utilizar ese servicio de madrugadores, según as necesidades das familias. Habrá meses, con millor, pois por circunstancias haya 6, e habrá meses que por circunstancias haya un ou non haya ningún. E pode haber meses que por circunstancias personales das familias, pois pode chegar a haber 7, 8, 12 ou 10. Se non temos ese servicio, non o podemos dar. Temos un concello que está moi embellecido, vostedes saben, en donde a situación do colexio cada vez hai menos nenos, en donde temos que cuidar e mimar o colexio. Entón, bueno, pues estamos tratando de cuidalo e de mimalo, ofrecendo todos os servicios posibles, neste caso. Insisto no mismo, é un gasto, para o noso punto de vista, justificable. De acordo? Hai outros gastos que ao mellor non son tan justificables. Eu non entendo porque sempre está con esa tema do servicio de madrugadores. Home, deixa as familias que leven os rapaces aí ao servicio de madrugadores. Que hai menos familias? Bueno, pois evidentemente. Habrá días que habrá máis e habrá días que hasta menos. Eu, sinceramente, ratifico no que sigue dicindo. Creo que se vostede quere mimar o colexio, que acabo de utilizar a palabra que mimar o colexio, hai outras formas de mimar o colexio con eses cartos. E tamén outras formas que se me ocorren a mí para utilizar a educadora social, ou a educadora familiar, de verdade. Pero bueno, se vostedes siguen con ese tema, fagan. É dicir, vostede di, non o servicio que nos colle de sorpresa, como o primeiro ano, levamos 2 cursos. Houbo, creo que o curso pasado, houbo 3 días ou 4 días en todo o ano que algún neno foi de forma esporádica. Non teño aquí os datos, pero é algo así. Pero bueno, vostedes sigan mimando con eso desa forma. Que desa forma, eu creo que é unha moi mala xestión, moi mala forma de facelo, seguirei dicindo, pensaba que este curso se ia facer de outra maneira, sinceramente. Xa que logo, bueno, se me pode pasar as iniciais dos nenos, non me digo os nomes, e consecuentemente a xente que participou este último mes que se contratou unha empresa. Xa mirarei logo eu, xa que non me queren dicir o nome da empresa, xa buscarei eu, non hai ningún problema, non buscalo e direi públicamente que non pasa nada. Tamén gustaría ver tamén as 3 ofertas que lle entregaron para este mes, que sei que esta foi máis económica, non a mellor. Por eso se che remitió o expediente. Aí está toda a información. E ti solicitabas ver como fora o proceso. E aí está o expediente correspondente onde está todo o proceso. 3 ofertas que foi seleccionada. Porque foi seleccionada, está todo. De aí que se che remitira o expediente onde está toda a información. Direi, sei. Cando queiras. Ben, agora empezo as preguntas para que teña este plano. Vos saberei que estou con pichas. Respecto á actividade de atletismo celebrada pasado sábado, non se publicou nada na web do Concello ni no Facebook. A pesar de que, bueno, existiu o responsable de comunicación da empresa, o responsable da empresa de comunicación, e fixo unha reportaxe que eu estaba ali. Queria saber cal é o motivo polo que non se publicou nada. Eu,
A ver, é certo que foi pouca xente, non? Pero vamos a ver que houve unha xente que se pediu por favor que viñera a facer unha demostración e non sacou nada no Facebook na página web. É dicir, chamamos ou mandamos aos chavales que veñen aquí a Baña a facer unha demostración, unha exhibición. Os rapaces levántanse pola mañá, veñen aquí, fan a exhibición, sáqueselle fotos, grábaselle o vídeo ou o que sea. E non sale nada na página web e no Facebook. Hombre, é que eu creo que, a ver, hai que ter un mínimo de respeto por os demais. No anterior pleno comentaba a señora Alicia Blanco, comentaba que fora unha falta de respeto da alcaldía, polo menos non ir ali a xente que traballa no Verdadeiro de Empleo, xa non digo felicitalos, hombre, saludarlos, moi ben, non sei. E agora, que tampouco tivemos un mínimo de... Esa xente creo que lle gustaría ver no Facebook os seus pais como están facendo esa exhibición. Non entendo porque non se fixo nada, non se publicou nada. Se me pode aclarar... Podo contestarte? Sí. O 15 de outubro, na página do Concello da Baña, aparece publicado Xornada de Portas Abertas de Atletismo, ben probado. Mandouselle a cada rapaz do Colexio da Baña un díptico para que participara nesas xornadas. Que está así, perdona. Eu digo despois, é dicir, o vídeo que gravaron posterior, os chavales, gravouse, gravaron un vídeo, sacaron fotos e non se publicou. Non, eso sí. É dicir, o de mandar, e a xente foi, e ti sabes que sí, que... E non houve participación. Pero fixeron unha exhibición. Sí, evidentemente. Temos que agradecer que participara. Entonces, vamos a ver, foi unha actividade que intentou moverse. Agradecemoslle e viñeron, evidentemente, gratuitamente participar todos os atletas e o propio entrenador. Evidentemente, informouse, publicouse na página, bueno, no Facebook do Concello, mandouse a todos os rapaces do colexio. Entón, foi unha actividade que polo que sea non tivo tirón, porque ti estabas presente, eu desafortunadamente ese día tive que traballar e non puiden ir, foi o alcalde. E veo unha sola persoa interesada. Non, bueno, había dúas persoas. Vale, dúas persoas. Había dúas persoas, éramos, e mira, ainda que non fora ninguén. É dicir, se se leva responsable de comunicación, se se fai un reportaxe fotográfico, por que, a pregunta non me respondedes, por que non se publicou nada no Facebook ni na página web? Por que? Non entendo. Porque a responsable de comunicación fixo o seu traballo, foi ali, fixo o que tiña que facer. É que non me colle na cabeza, é dicir, os chavales collense pola mañá, van ali, díxelle, collo o campeón de tiro, de lanzamento de peso, fai o seu tal, que non me dixo que estaba un pouco tocado do tobillo, fai o tal, quenta, fai un chaval o salto de vallas, fai a rapaza, un tal, e non se saca nada. Home, pois, digo, o seu pai, o seu nai, que mira, o rapaz fixo, digo, vamos a ver o que fixo. E non se publica nada que non entendo. Porque houve actividades no Concello que se fixeron esta legislatura que non foi nadie. Que foron vostedes e algún amigo que teñan. Esa cousa, a foto. E non entendo, porque neste caso, que vai xente sin cobrar, de forma altruista, para facer algo bo para o noso Concello, perden unha mañán de un domingo, porque fora un domingo, un sábado, un sábado, e non se saca nada, pois non entendo. Non entendo, seguirei sin entender. Se me dan unha resposta ben, senón, pois pensarei o que eu pense. Que non se sacou porque non se interesou. Non se me vai dar a contar. Home, non sei o motivo, non che podo dicir porque non se sete, non participei, non fun ese día, e non sei porque non se sacou. Douche a razón que hai que agradecerlle a esas persoas, e así que ten que salir ese vídeo. Pero bueno, esa xente, eu personalmente lle din as gracias por participar, e incluso lle dixen que, bueno, que foi unha pena que non tuvera afluencia, que se intentara facer a publicidade de varias maneiras, e así foi, como día a Concelleira, que se mandou un colexio, que se puso na página web, e bueno, incluso se valorou ali, valorei con esa posibilidade de darlle outro enfoque, o mellor intentar facela no colexio, para intentar que teña un pouco máis de repercusión. No seu momento valorouse se subir ou non subir ou non ter afluencia, pois estamos mirando como facer unha composición para que quede un pouco, de certa maneira, ordenado, non se vexa que non había afluencia e que non deu nadie. Si facelo dunha maneira que se vexa a xente facendo a exhibición, pero non é unha cousa que nos correra esa prisa dado o resultado que tiña en sacarlo. Entonces, vaise, bueno, sacar un algo, probablemente, pero a circunstancias, bueno, sacarase cando se considere, cando se o momento. Vamos a facer unha
como chamo, non sei, colgar unha foto ou vídeo, creo que non, é dicir, o chaval facendo o seu traballo e tal, non sei, outras veces cando fan unha actuación que non vai nadie, si que a sacan. Non entendo por qué. Sigo vostedes, bueno, agradezolle que, de verdad, a diferencia de que teñen vostedes, que seguro que tiene un día moi complicado ir ali e dar as grazas aos rapaces, de verdad que eu personalmente o agradezo. Paso xa, bueno, sigo sin saber o motivo, quedo sin a dúbida, xa eu pensarei o que cree, toda a xente que vexa o vídeo, que vexa o pleno, pois pensará o que porque non explicaron porque sempre publican algo e non nos dixeron. Ben, a segunda pregunta, coméntanos a veciñanza de Buchaín, que solicitaron a alcaldía unhas bandas reductoras de velocidade. Tamén nos comentan algo parecido que tamén se fixo a veciñanza de Nantón, que tamén lle pediron ao alcalde unhas bandas e outros asuntos que me comentaron. E a veciñanza de Ceilán tamén solicitaron a conexión do saneamento, que non hai un problema. Todas as peticións recibiron a mesma resposta da alcaldía, ou casi a mesma, que xuntaran sinaturas entre a veciñanza para realizarlo. Pode explicar o señor alcalde que se debe este proceder, que a veciñanza teña que buscar sinaturas para poñer unha banda? Vamos a ver, as bandas rugosas evidentemente que se fan para unha reducción de velocidade, pero evidentemente que é unha cousa que eu xa lle comentei aos vecinos, non? Neste caso viñeron unha persona de Buchaín e unha persona de Nantón. O que se dixo é que evidentemente que hai que facer mirar se é viable colocar aí as bandas reductoras, evidentemente porque unha persona en concreto veña a solicitar unhas bandas reductoras non é un motivo para poñelas. Haberá que mirar se hai realmente un exceso de velocidade e se hai certa concordancia en colocar esas bandas reductoras, porque a veces dá máis problemas dos que pon. O que se disfrutou é que fixeran unha petición consulta, como fixeron en outros lugares, como fixeron en San Cibrán, como fixeron en Orboeste, en donde, bueno, pues, os veciños afectados nese tramo, pues, fan unha petición consulta para colocar unhas bandas reductoras. Esa foi a contestación que se dixo. É dicir, con este alcalde, entón, cando queramos algo, temos que buscar xente que nos apoie, firmalo e traerlo. É dicir, o alcalde non pode buscar un organismo pertinente que diga se esas bandas rosas son idóneas colocalas aí ou non. É como se eu pido unha fonte nun sitio concreto, pois o alcalde debe saber, pois este, ou o seu grupo de goberno, que non é só a alcaldía, que, bueno, non sei a forma de actuar que teñen ustedes, pero supoño que no grupo de goberno valorarán, oye, pois mira, este señor pide aquí unha fonte non é viable porque non se pode, porque non ten sentido. Pois o de banda rugosa, creo que decirle a veciñanza que busque sinaturas para todo, eu non me parece un proceder adecuado para un concello como o noso. Rectifícome no mismo, digo que, por exemplo, o que di no tema da fonte, evidentemente, que porque un veciño veña a pedir unha fonte, pois non vamos a facer unha fonte, evidentemente. Si ven a parroquia solicitando unha fonte por un motivo concreto, e son 150 veciños e queren unha fonte ali, é viable poñer a fonte, evidentemente que aquí estamos traballando para o benestar dos veciños. Entón, temos que intentar, na medida do posible, sí, pero bueno, sigo sin traballar na fonte. Sin parecer un procedimento serio, referente a eso, a min ayer ás 10 da noite chegou unha señora ali, oye, mira, cando firmando, vou buscando firmas, porque fun falar co alcalde e dixen que reunir as firmas. Eu sei, coño, que tamén dixeron aí. Vamos, non hai problema nenhum. Pero ela dixo que sí, que tú lle dixeras que estaba a firmas. E que se proceder? Que é unha maneira de ter unha justificación de que hai unha petición, evidentemente, porque un veciño considere que ali que hai que poñer unhas bandas rugosas, pois non ten moito sentido. Se unha petición firmada por un consenso ou por unha mayoritaria parte dos veciños afectados nesa zona, pois é unha forma, evidentemente, de tomar unha medida e mirar se realmente aí leva consigo colocar esas bandas rugosas. Bueno, esa forma de proceder só fai crispar a xente dese lugar. Porque habrá xente que a queira, entón os que non queiran tamén teñen que buscar sinaturas. Evidentemente, por que? Porque o señor alcalde dixo que teñen que buscar sinaturas. Bueno, é a forma de proceder deste, non vou dicir alcalde deste grupo de goberno, eu creo que, como digo, é simplemente crispar a veciñanza e que haxa problemas entre veciños e veciñas. Porque pedir sinaturas,
decir, non lle vexo, para certas cousas, sí, pero para isto, pois, non, en absoluto. Pode explicar, señor alcalde, que sucede co saneamento, porque vostede fixe alusión a Buchaín, a Antón, a Eludiu, decir, Ceilán, porque eu fixen tres exemplos. Pode explicar que sucede co saneamento na parroquia de San Mamede, que sei que existe certa crispación veciñal? Pois non sei que crispación, eu falei cunha veciña en concreto que me solicitou a posibilidade de poñer ali o saneamento, comentouselle que vamos a tratar de leválo nunha das obras do POS, de feito técnicos xa estuvo ali, xa estuvo valorando as posibilidades de facelo, e non sei que crispación hai porque non teño constancia de ninguna Pero crispación. non hai ningún problema logo ali para que os veciños e as veciñas se conecten ao saneamento, para que... Ali para conectarse ao saneamento, por se vostede non o sabe, o saneamento vai por un lado da carretera, a 1 metro da acera máis ou menos, e para conectalo hai que pedir autorización a estradas. Non pode conectar calquer veciño porque queira. Entón, bueno, vai se meter no proxecto, se consiga aprobar para o POS, miraremos a posibilidade, porque ali evidentemente xa está metido o tramo que se fixo neste POS, tanto San Mamede como na Baixada, na carretera da Diputación, entonces, pues, darle continuidade adiante, porque vemos que ese tramo, na medida do coste que poda ter, pues, ten salida hacia a depuradora de Negreira, e consideramos que, bueno, nos vamos presentala no POS como das obras prioritarias para intentar, pouco a pouco, ir avanzando no tema do saneamento. Moi ben. No pleno do pasado mes de novembro de 2020, pasado mes de novembro, desde o compromiso xa hai casi un ano, é dicir, xa estamos a nada, defendemos unha moción para realizar unha rebaixa do 15% no recibo do lixo para o ano 2021. Aprobouse por unanimidade, é dicir, a maioría dos presentes e da xente que exiu o povo para representala votou a favor, é dicir, que é algo que estábamos de acordo, a maioría. Aprobouse por unanimidade quedando a espera dun informe de Secretaría de Intervención. Preguntamos no pleno de xullo, hai 4 meses, e creo que nos contestara que temos que esperar ata que xa non haxa máis que esperar, porque o comentara o secretario que se iba a facer, é dicir, pero que había que esperar hasta que se quixera. A miña pregunta, bueno, naquele momento agradecín que contestara o secretario, pero as miñas preguntas sempre van dirixidas ao alcalde. Teñen xa ese informe para que a veciñanza teña un aforo significativo no recibo do lixo como medida de apoio respecto á crise sanitaria? No, estamos pendientes da elaboración dese informe, non o temos. Desde novembro do ano pasado? Un ano exacto? Sí, bueno, vale. Vinieron varios secretarios, ningún se puso co tema, evidentemente que non teño capacidade de facer ese informe, estamos tratando de sacar a través de secretaría. Bueno, eu creo que vai pasar un ano de aquí. E a veciñanza non sabe se vai ter ese aforo do 15%, como se aprobou no pleno, como a maioría da xente deste pleno quere, e non sabe se vai ter. Supoño que despois, como sempre pasa desde que goberna o PSOE na Baña, vai haber que organizar outro pleno urxente extraordinario para sacalo o día anterior e ir con presas outra vez, cando hai un ano que se aprobou esa moción. En aquel momento, que eu mesmo defendí esa moción, xa dixera, non creo que lle dé tempo a vostede facelo para este recibo, pero fago, por favor, para o seguinte. Estamos casi na mesma altura que o anterior, pero nun exercicio distinto, e vemos que tamén vai haber que facelo con urxencia e... Eu que si pido, por favor, celeridade e que a veciñanza saiba se vai ter este aforro ou non. Hai tamén máis dun ano que solicitamos en pleno o arranxo do... Continúa. Hai máis dun ano exacto, que solicitamos en pleno o arranxo do colector de lixo que está sen tapa na rúa de Tedelle, e continua sen tapa. Si que, por fin, despois de pedir os dous plenos, arranxouse o colector de Guende, pero os da rúa Tedelle e de San Vicente, pois non... parece que non... Que un colector dos amarillos ou...? Non, un colector dos verdes, que xa lle dixen hai un ano que estaba sin tapa. Volvemos solicitar que se arranxe, se cambie por un novo que estea en bo estado. Eu creo que a veciñanza de Tedelle tamén ten dereito a ter un colector de lixo con tapa. Creo que non piden demasiado. Estamos de acordo? Vaise realizar ese arranxe? Vamos a ver. Pasarei a encomenda ao mantenimento e arranxarase. Vale.
Se fixera ano pasado, estaría arreglado. Digo, ben, número 6, a subvención para a dotación da rede de abastecimento do lugar de Paraxó, que xa preguntamos no anterior pleno, eu dixen que se me anunciara se iba a perder ou non, finalmente eu queria saber se perde ou non. No último pleno pedimos que se nos informara, pero agora non se comunicou nada. Hai algo novo? Sí, temos unha resolución, o recurso que presentamos, en donde desestiman o recurso e non o admiten. Entón, perdes esa subvención? Vamos a ver, a palabra perder é deixar... Non, é que as cousas hai que decirlas así porque senón parece que non as comprendo. É deixar de ter algo. Nós nunca tivemos esa subvención. Empezamos a tramitala e non vamos a facer esa subvención. Bueno, pois esta subvención que non se perde, pero que tiñamos e por tramitala mal non a vamos a ter, non hai ninguna forma de recurrir a máis, verdad? O mismo que moitas outras subvencións de concurrencia non competitiva, como cando se solicitou ainda fai pouco a mellora para infraestructuras de turismo, que nos deu denegada, o abastecemento de agua Arzón tamén con fondos de compensación ambiental, que tamén nos deu denegada, a infraestructuras e equipamentos que se solicitou unha mellora na entrada para asfaltar na piscina, en Cornellá de Arzón, o enconecimiento en asfalto, tamén nos deu denegada, en infraestructuras que solicitamos tamén a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, a humanización de Fiopans, bueno, son subvencións que xa dá un pouco que pensar de que veñen denegadas de maneira habitual. Vostede cree que o mesmo, que veña denegada porque non se ten dereito, porque non se cumplen os requisitos, a que se denegue porque se tramitou mal. Vostede dixo que mandaran a un cajetín, cada ten que mandar a outro cajetín. É o mesmo, para o señor Pereira, portavoz do Partido Popular, do Partido Socialista, perdón, e alcalde do Concello da Baña, é o mesmo, denegar que non teñan dereito a unha subvención que tramite mal e non le deren para estudio. Bueno, non se perde, se non se perde, senón os cartos non ven. Vale, estará encantada a vicinanza de Paraxó. No alto de, número 7, no alto de Emes, na parroquia de Barcala, cométanme uns veciños ou veciñas que o Concello realizou unha serie de limpezas forestais e os restos, consecuencia desas limpezas que están por ali, xunto coa elevación do firme, debido á última actuación realizada, que se elevou un poquinho o firme, de asfaltado, dá lugar a que teñan serios problemas os días de choios, a que lles entra agua nas súas propiedades, Segundo nos comentan, xa se puseron hai tempo en contacto, non sei se con vostede ou con alguén do grupo de goberno, e ata agora non lle solucionaron o problema. A que é debido? Non sei de que caso me fala, concretamente. No alto de Emes, ali, xusto nas últimas casas que hai subindo de Emes, pois fixaron unha actuación de limpeza na que deixaron unha serie de, non sei como chamar, de desbroces ou de por ali. Iso fixo que se atascaran as cometas. Entón, eso, unido a que tamén son unha labor de asfaltado nas últimas actuacións que levaron un pouco fai que a auga que lle entre todo para as súas propiedades. Segundo me comentan a min, a vostede, xa lle comentaron este problema e non lle dou solución. Eu queria saber que hai nese problema e se lle vai dar unha solución. Pero concréteme, non sei a onde se refiere, concréteme de casa que... Eu non lle vou dicir o veciño ou veciña que me pediu, porque creo que non debo dicirlo. Estou explicando. Despois digo en privado, se quere, pero dígame onde é porque non son en privado digo non podo dicirlle onde é. En privado non se preocupe que lle... Como ben dixo o seu compañero Pena, aí está grabado e non teño por que dar a nombre de ninguén. Entón, o remate, coméntemo, dígame onde é e miramos de tratar de solucionar. Está claro. Vou ser un pouco, a ver se son máis, se explico un pouco mellor. Subindo na carretera de Emes, no alto de Emes, que hai unha fonte, bueno, pues esas casas últimas, unha delas que ten este problema. Bueno, pues volvo a decir, despois concréteme cal é, e trataremos de decir, yo non me dicir a vostede, porque senón, bueno. Sí, contésteme despois, cando saia vostedes a casa, por que non se deu solución? Cando me diga cal é o problemática, eu podelle decir se lle dou solución, ou se ten solución, ou se lle pode dar solución. Vale, bueno, creo que ali hai dúas outras casas, tampouco non hai... Pero, se non se preocupe, eu son... Está falando... Eu son claro... Non, a ver, é que a min... Non son adivino tampouco. A diferencia de vostedes, a mí non me gusta dar nomes, nin... Porque non ten por qué, decir, a min, a xente, pode ser contacto comigo, se dan igual quen sexa, sempre todas as preguntas desde que son concelleiro, trouxes aquí o pleno.
E nunca, creo que nunca dixen o nome dunha César, persoa. pero non pode decir, alá arriba, ali, no aquel sitio, A ver, estou dicindo no alto de Emes, na subida, delle unha fonte, hai unha curva. A ver, non hai que ser un pouco máis. Dígame que Vale, é o problema. vale, xa está. Vostede sabe perfectamente qual é. É que, non sei, Eu creo que máis explícito non non sei, igual é Nova York, Emes é Nova York, é que... O alto de Emes cale. O alto de Emes. O alto de Vale, Emes. ali o alto de Emes hai 3 ou 4 Hai 2.000 casas casas, arriba. hai 2.000. Vale, pois se me di a última, a primeira... Están ali de 1.000 metros de superficie. Vas ali e ves, porque esta obra foi feita efectivamente no mes de junio, San Pedro, me acordo perfectamente, e agora cando veñan as chuvias, a casa que está en un nivel máis baixo, vai sufrir as consecuencias e vai inundar, e se non o temos. Pois miraremos a ver o que... Pero sábolo comunicaron, non sei a quen, Dale, é o problema. sábolo comunicaron, e vos dixeron particularmente que iban a sufrir as consecuencias, claro, chegará o día que se inunde aquelo, arrastre todo, e todo eso é. Pero xa vos dixeron vos, Despois me concretas... non xeamos aquí donde é o alto, para que vemos aí ali, e vos casas. Non sei, é dicir, non sei. Que fácil que era arreglar o tema dese estado, dicir, mira, vos olvidei e tal, non se preocupe que eu lle César, especifico. explícame despois cal é a problemática e intentamos No, solucionar. a problemática se explica, explico cal é a casa Vale. en concreto, o do veciño. Correcto. Bien, o veciñanza do Barro, isto é unha pregunta que me acaban de trasladar hoxe, coméntame que por que no lugar de campo, no Barro de Arriba, se lle apaga o alumbrado público ás 8 da mañá, cando no resto do Barro, dime tamén que na zona de Antón se lle apaga ás 9 da mañá. Ele dixe, bueno, pregunto ao alcalde se hai un presuizo hacia esta zona ou hai algunha Vamos a explicación. ver, César. Eso é tan fácil como chamar aquí e comentalo, díxese aos electricistas e miren aí cada problema. Vostede cree que eu estou castigando os de ali apagando a luz antes? Señor Pereira. Pero que vamos a ver, é tan fácil, aquí hai un servicio de mantenimiento. Como se non quere a xente do barro chamar, pois vostede, se lle comunican ese problema, chama aquí o Concello, non ten que esperar a un pleno 30 días, porque o mellor levan 30 días ca luz apagada das 8 da mañá, e a mellor que apagan as 9. Entón, vostede, pois, se non queren os veciños decilo, pois vostede, home, vou ter unha chamada aquí un día sí, un día non, veñen os de o mancomunado, os electricistas, e cando son urgencias veñen un momento, se comunica aquí, e eso solucionase ao momento. Pode ser a fotocélula que sea máis sensible, encenda ou apaga antes, ou pode ser o reloj que este programado unha hora antes ou unha hora despois. Iso ten moi fácil solución, non se preocupe. Eu creo que vostede ten que prestar atención ao que pago. Dixen, acabamos de trasladar ahora mismo. Vale? Eu teño pleno, a min, non sei vostede como estaba na posición, creo que tiña outra forma de actuar. Pero a min, toda a veciñanza que me traslada unha pregunta, eu traía o pleno. Non entendo as gracias. Será que lle fai moita gracia, non sei, estar aquí desta forma que están ustedes. Eu, simplemente, un veciño me traslada unha pregunta, eu traía o pleno. Que podo chamar a vostede e dicilo antes? Sí, podo facelo. Non fixe neste caso porque me avisaron agora, hai nada. De feito, se ve, teño apuntada a boli. Fai gracia a vostede, o traballo que fai a oposición debería ter un pouco de diferencia, pero ustedes votaron 24 anos seguidos, entón, saben vostedes que o traballo é complicado. Eles un pouquinho de, porque levan só 2 anos gobernando, unha diferencia, un pouco, mira, están aí traballando, polo menos non rirme, home, porque eu votei 24 anos, polo menos. Pero bueno, aquí as risas parecen que van por barrios. Sí. Na última curva, vou pola pregunta número 9, que hai antes de Antón, vindo aquí a Baña, esa curva pechada, na estrada antiga, saben que ao lado hai, por detrás hai unha estrada que era antiga, que ainda está ali a curva, pois está chea de desperdicios, bolsos, rodas, latas, etc. O día que fixemos, e outros obxetos, o día que fixemos a ruta da auga organizada pola Asociación de Empresarios, vímolo, todos, era un comentar de moita xente que estaba todo, bueno, estaba todo cheo de desperdicios, entón eu pediría que a cuadrilla que fora limpar ou avisar, non sei, eu creo que sabe a xente que o guinda todo para lá, veñen cos coches, pero estaba todo cheo de rodas e, bueno, dame mala imaxe, pediría que se tivera en conta para a limpieza do Concello. Pasaremos o aviso a obrigado. Perfecto. Bueno, e para matar, xa que tamén o fixo o señor Cardes, o representante particular, tamén quería despedirme do meu compañero de Montal, que para mí é un orgullo estar sempre o digo, pero
é algo que vou dicir eu sempre rodeado dos mellores, e para mí foi un placer estar aquí con David, que me axudou muitísimo, unha pena, e bueno, que seguimos adiante. Bueno, antes de rematar o pleno, David, agradecerche as túas actuacións aquí no pleno, ese apoio para mellorar sempre, ese apoio ca veciñanza, cos compañeiros de aquí, que foi agradable terte aquí, e desexarche, o mellor na tua vida, vámonos ver por aí, pero decir, nesta etapa que deixas de concelleiro, pois nada, agradecerche a tua labor, é un placer traballar contigo.